Existe un bello dito galego que di o seguinte: a cada quen segundo lle vai na feira. Pois ben, cando rematou a feira de Pascuas de Padrón, os veciños de Lestido foilles regular. Resulta que levaban anos pedíndolle farois nesta pista ao concello e viron o ceo aberto cando llos puxeron pola Pascua, pero cando rematou a semana de festexos, os farois xa non volveron a lumear máis. Porque estamos en crisis, entón hai que forrar. Vamos por alá, por a aldea, vimos igual por aquí, pero a ver se entendes, hai un pouco de recelo. A pista onde quedaron as escuras é precisamente a que os veciños desta zona empregan para chegar ao centro de Padrón, porque é o camiño máis curto para chegar á Estrada Nacional 550. De día van por aí, pero de noite teñen que dar un rodeo d'1 kilómetro arredor do canal, que sí que ten farois. Os veciños din que é unha zona perigosa, porque é unha pista estreita por onde pasan coches, porque xusto ao lado hai unha ponte onde din que se refuxia xente rara. Aí mesmo debaixo do puente hai moita xente rara e hai medo, claro. Van as cada que de noite ou á noitiña xa non se pode vir por aí. Non se pode vir por aí porque hai de todo, non sabes? Os de Lestido entenden que estamos en crise e que hai que aforrar. O que non entenden é que se fagan os recortes na seguridade dos veciños da zona. Esperan que os responsables rectifiquen antes de ter que lamentar algunha desgraza.